Bueno, pois moi boa tarde. Dentro destes actos da Feira do Libro, esta é unha das primeiras presentacións dunha obra dun rianxeiro, neste caso especializada en literatura infantil, dirixida sobre todo aos máis pequenas, as máis pequenas. Manu Sobral, que fixo a súa primeira incursión literaria arredor desta vaca amarela ou amarela, unha obriña que tiñamos o prazer de presentar hai uns meses no Auditorio de Rianxo, pero que paga a pena achegarse novamente dentro do ámbito desta Feira do Libro, unha Feira do Libro felizmente recuperada hai uns anos para Rianxo e que ven de facerse un oco dentro do panorama das feiras do libro de Galicia, prácticamente sendo ademais a única feira da comarca que permanece fiel ao seu encontro cos lectores. Ao longo destes días van a ser aproximadamente unhas 40 entre presentacións, asinaturas de libros e actos culturais arroupando este momento máxico que é o encontro de lectores con libros e cos seus escritores e escritoras. Para nós é un prazer, ademais, a virtualidade tamén desta sala que é o Salón de Plenos é que nos permite tamén non só lanzar a mensaxe para a xente presente, sino que tamén permite o lanzamento online ou por streaming destas presentacións. A vaca amarela, ou amarela, é un libro que nos vai achegar a unha historia bastante simpática. De feito, cando nos comentaba sobre unha doenza bastante descoñecida para a xente, que, sin embargo, afecta, como nos vai comentar el despois, a un importante grupo de persoas máis do que nos parece ou nos parecería, e incluso tamén contempla algún pequeno xogo visual, uns tests que precisamente son para detectar se estamos perante a doenza ou non. Esta primeira incursión, un libro sinxelo de Manu Sobral, unha persoa inqueda, unha persoa que non só traballa alrededor disto, sino que por formación de magisterio tamén ten outro tipo de afeccións, ou xa casi diría, profesión, como é tamén unha persoa música que vive a música e fai incursións desde a música máis de banda hasta tamén a música máis pop, como poderán ser os de Cuncas, formación da que forma parte, xunto tamén a algunha formación ele é percusionista e, polo tanto, tamén se permite tamén participar de algunha formación tradicional que o veremos incluso varios días despois. Hoxe, quen o trae a este Salón de Plenos nos lo pon diante, xa digo, desta versión en streaming da grabación desta presentación, é este libro que esperemos que lles guste e que sirva tamén para chamar a atención a todo lector e lectora que se chegue el sobre unha doenza que, xa digo, parecería que só afecta a unha parte pequena, pero que afecta a moita máis xente da que parece, e que con este libro ten unha reflexión simpática, evidentemente, a nivel educativo e a nivel de nenos e nenas, máis ou menos de primaria ou mesmo de infantil, para ser contado e ser leído con todo o prazer nas nosas casas, lendolle aos nosos fillos e as fillas. Sen máis, deixo-vos con Manu Sobral, xa digo, un taragoñés que ven a presentar esta súa primeira incursión literaria no eido da literatura infantil. Bueno, moi boa tarde a todas e a todos, moitas grazas, Adolfo, por acompañarme hoxe aquí na presentación da Amarela ou Amarela. Antes de nada, saudar a toda a xente que nos está vendo e que, dentro destes días calurosos que se agradece estar na praia, tamén é unha boa forma de achegarlle as presentacións en directo, que tomando o sol tamén se disfruta dela. Este proxecto, o que temos hoxe aquí, o de Amarela ou Amarela,
Naceu xusto despois do desconfinamento. Eu pois sempre o conto do mesmo xeito. Foi algo que quixen facer medrar a raíz do meu traballo de fin de grado. Eu, como ben dixo Adolfo, pois fixen educación primaria. Co meu traballo de fin de grado, pois fixen unha intervención pequeniña cunha aula de quinto de primaria, en lingua galega tamén, que iba sobre a vaca amarela. É dicir, a partir da figura da vaca amarela eu fixen un proxecto completamente transversal para todas as asignaturas e as materias que se imparten en quinto de educación primaria. Lingua galega, a partir dunha canción da vaca amarela, levámola a lingua galega onde traballamos o vocabulario, a matemáticas, medindo a métrica da canción, a lingua castelá, facendo a súa traducción, incluso a plástica, dividín a clase pois en grupos, os nenos foron ilustrando cada unha das partes da canción da vaca, incluso educación física, facéndolle unha coreografía á canción, e por aí polas ramas un montón, non? E nada, pois a min quedoume así un sabor pequeniño agridoce, así algo un pouquiño amargo, porque estábamos aínda ca incerteza de que iba a acontecer con isto da COVID, e como tiñamos tempo, outra cousa non, pero tempo na casa para pensar tiñamos, pois dixen, pois mira, que mellor forma de facerlle un peche a todo este proxecto que ao mellor, pois, plantexando a idea, pois, de facer un libro, non? Na miña cabeza non existía a posibilidade de escribir por escribir, é dicir, quería que fose algo que haxa moi pouquiño feito diso e algo ótimo, optimizado, non? Pois neste caso puxeme a investigar, a pensar, a darlle forma, e tamén apoiándome no nome da vaca, que é Marela, pois dei o xogo de palabras, non de amarela ou amarela, e aí chegou o trasfondo do libro, que é o daltonismo, que o desvelamos agora, e que é un trastorno visual que moitos de nós, pois moitas veces levamos á sátira, porque dicimos iso de non distingues as cores, as daltónico. Pois non, pois é unha cousa máis grave do que moitas veces nos pensamos, non? É dicir, eu puxeme a investigar sobre isto e flipei, porque hai 3 grados, non? E no máis alto hai persoas que ven en blanco e negro. É dicir, para min é unha pasada, porque ver en blanco e negro significa que os semáforos xa van de memoria, é dicir, cando ves a lumear aí abaixo, xa sabes que tens que arrancar, e cando ves arriba, é unha pasada, porque imaginémonos agora mesmo a nosa vida sin ver as cores, é dicir, ao mellor confundindo, tendo un pequeniño, un grado pequeno de daltonismo, ou tendo unha patoloxía que é un pouquiño máis leve, pois podes facer vida normal, non? Ou adaptarte a facela. Pero nese grado é moi complicado, non? Pois por iso que as persoas, os lectores, tampouco quero desvelar moito do libro, os lectores que merquen este libro pois van ver que as ilustracións están todas completamente en blanco e negro. É dicir, a miña idea facéndoas todas en blanco e negro era que é un conto enfocado a nenas e nenos, pero que cando eles o lean, que cada un coloree o libro según vexo o mundo. É dicir, se eu vexo o mundo en blanco e negro, pois vou no colorear como eu queira. Se eu vexo o mundo en cores, pois vou no colorear das cores que eu queira. Entón, esa era a idea dende o principio. E nada, pois é un libro enfocado, eu tamén tiña claro que ia ser enfocado a literatura infantil, e as únicas cores que aparecen nel, pois son as cores que as persoas que padecen este tipo de patoloxías, pois as cores que confunden, non? É dicir, pois unha cor amarela vamos a ver azul, e unha cor azul vamos a ver amarela. De feito, un neno, claro, eu entendo, ao mellor Adolfo colle o libro e entende, xa sabe que é o daltonismo, pero unha nena ou un neno de 8 ou 9 anos, pois colle o libro e di, pero por que di azul se está pintado en amarelo? Ata que chegou ao final, e ao final o libro, aí ten, para min é o maravilloso deste libro, o mellor, que ten unha unidade didáctica, unha base didáctica que lle fixen, incluso con actividades para que as nenas e nenos coloreen, con algún que outro esquema, para que eles coñezan e para que eles informen un pouquiño máis a chegar ás aulas e ás idades máis temperás, pois este tipo de patoloxías.
E nada, despois aquí ao final tamén comentar que levo o test de Ishihara, que é un test que ten uns circuliños con moitos puntiños de cores, e debaixo de cada un deses círculos agocha un número. Entón, pois ti en función de como percibas cada un deses círculos, se chegas ou non a identificar o número, pois diagnostícase un grado ou outro de daltonismo. E nada, sen máis, agradecer tamén primeiro ao Concello de Rianxo pois por contar comigo hoxe aquí para vir a presentar o libro, a segunda vez. Agradecer ao autor, a Manu Martínez, que vos puxo nunca mellor dito a nosa chegada á vista a nosa vaca, e que é un traballo moi complicado, porque dende as ilustracións, ilustrar un conto destas características, ela é unha persoa como a min que é a primeira vez que nos mergullamos nesto da escritura, máis nada no dibuixo, no seu caso. E agradecerlle a el que foi 2 anos de traballo aí nesta obra, foi un traballo aí cóbado con cóbado que é espectacular. E nada, por último, pois a quen fixo posible que hoxe teñamos nas mans, a editorial Toxos Soutos, que os están vendendo creo que por aquí tamén na feira do libro, e que se tedes a oportunidade vedes ben, pois mercalo e informarvos un pouquiño, pois eu creo que vos ha de gustar. Así que nada, moitas grazas.